A reunión entre o presidente da Xunta e o presidente da FEGAMP, a primeira dende que Alfonso Rueda revalidou a súa maioría absoluta. Moitos asuntos sobre a mesa. Escoítanos xa Alberto Varela, presidente da FEGAMP. Boas tardes. Hola, boas tardes. Imos por partes. O primeiro, financiamento. Reclama desde a FEGAMP que se regule por lei o Fondo de Cooperación Local, que se faga escoitando os concellos e tendo en conta tamén criterios como a dispersión e o avellentamento da poboación. Son, a verdade, que demandas xa que veñen de vello. Sí, xa o que se suele calificar como demandas históricas, é certo que hoxe na reunión co presidente da Xunta xa era coñecedor de todas esas demandas por parte da Federación Galega, porque non veñen ni deste ni do anterior mandato, sino unha reivindicación que sempre sae por unanimidade por parte de todos os alcaldes, é dicir, que o reparto dos fondos que recibimos da comunidade autónoma sea con criterios obxectivos e para todos, que todo esté regulado por unha lei que establezca en que cantidade vamos a recibir e non teñamos que estar negociando no tras ano, e que se vamos además os concellos pois con que financiación autonómica vamos a contar para ter unha planificación máis estable. Son demandas que dende logo veñen de moi longe. Outro cabalo de batalla, polo menos nos últimos anos, quen asume ou en que medida o custe do servizo de axuda no fogar. Viches o presidente da Xunta disposto a avances neste eido? Ben, é certo que hoxe a reunión, a parte desa primeira toma de contacto unha vez que inicia este mandato como presidente da Xunta de Galicia, pois era tratar de explicarlle a situación tan difícil na que estamos os concellos galegos pola falla de financiación. Un dos temas que máis está pois lastrando as arcas municipais o servicio de axuda no fogar, na que a lei de dependencia establece que ten que ser financiado 50-50 entre Estado e Xunta de Galicia. A realidade non é así, que son os concellos os que máis cartos están poñendo para o servicio de axuda no fogar. É certo que hoxe o presidente me ha manifestado a intención de chegar a un acordo cos concellos e aumentar a financiación que recibimos da Xunta neste mandato para o servicio da axuda no fogar. É unha das nosas reivindicacións. Agora o que temos que ver é en que cuantía se concreta, pero dende logo sí que, bueno, se acaba de mostrar a predisposición a aumentar esa financiación, e para os concellos dende logo sería importante. Porque hai concellos que realmente lle supón unha carga importante. Estimabades sobre 20 euros a hora o custe deste servizo? Eso é o custe medio os concellos galegos. Hai concellos que están pagando 24 e 25 euros hora, e de Xunta de Estado estamos recibindo 12. Hai concellos de menos de 5.000 habitantes que están aportando entre o 20 e o 30% do seu orzamento para este servicio de axuda no fogar. Dende logo eso non é sostible co tempo, por eso levamos tempo reivindicando aos concellos que era necesario darlle unha volta, que senón este servicio non tiña futuro, que teñen que ser Estado e Xunta os que asuman o ese 50-50, e non é así. A realidade é que somos os concellos os que casi estamos asumindo 50. Bueno, pois eso se trataba de facer velo hoxe na reunión co presidente da Xunta de Galicia, e dende logo hai manifestado a intención da Xunta de sentarse cos concellos a negociar esa cantidad para tratar de aliviar as arcas municipais. E hoxe, por certo, antes desa reunión no Consello da Xunta anunciábase un plan para a construción de 25.000 vivendas, 20 públicas, 5 libres, por certo tamén unha parte delas en Vilagarcía. Non sei que lle parece estas intencións do goberno galego. Ben, levamos tempo demandando por parte de todos os concellos, e evidentemente tamén en Vilagarcía a necesidade de construción de vivenda pública, porque esa foi nestes anos o número de vivendas públicas que se construíron, por exemplo, na miña cidade en Vilagarcía foi cero. Co cual todas as noticias que nos digan e se concreten, pois dende logo van a ser boas novas. Nos dende logo xa levamos tempo traballando, sinalando sitios, ademais que son titularidade de outras administracións nas que se pode construir esa vivenda pública, así que calquer iniciativa que vaya nese sentido, dende logo vai a contar co respaldo do goberno de Vilagarcía, pero despois, claro, queremos velo concretado. Estamos xa ás portas do verán. Vai haber peches de camas, como é tradicional en diversas zonas sanitarias. Temen desde o Concellos que pode haber problemas, especialmente en algúns deses puntos turísticos, como aconteceu nos últimos anos? Ben, a novidade sería que non acontecese, porque levamos anos sufrindo eses peches, ese non solamente peches de cama, sino tamén momentos na que as propias urxencias de algún dos nosos concellos, na que xa temos, por exemplo, na miña cidade, novamente insisto, é un sitio no que xa ten moitos habitantes, e por riba, na zona do Salnés, a máis turística de Galicia, pois dende logo se espera moita afluencia este verán.
eso vai a saturar evidentemente tamén os servicios médicos, e se non hai os suficientes profesionais, dende logo está claro que este ano vamos a volver a ter problemas. Así que asistimos con preocupación novamente a este verán, porque dende logo sabemos que desgraciadamente vamos a volver a ter problemas no sistema sanitario. Esa medida que anunciaba o Conselleiro de Sanidade de que os MIR de último ano pues podan tamén prestar atención, que algúns colectivos médicos cualificaban como parche, como se pode interpretar desde os municipios? Ben, desde logo non nos corresponde a nós a xestión do ámbito sanitario. Somos profesionais os que teñen que opinar se os MIR ou non están o suficientemente formados para exercer a actividade, pois a responsabilidade que ten un médico. Dende logo son eles os que teñen que valoralo. Nós o que estamos pedindo, dende logo, é que a atención sexa o máis cualificada posible, o máis alta posible, e que dende logo que non teñamos que sufrir peches como sufrimos todos estes veráns. É necesario que se busque unha solución e se planifica a longo prazo, porque supoño que esta situación podería haberse planificado fai bastantes anos e non chegar a esta situación coa xubilación de médicos que hubo neste tempo. Alberto Varela, presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, moitas grazas por estar esta tarde na Cadena SER. Un saúdo. Nada, moitísimas grazas a todos.